Botei o día pensando na caixa, e pola noite soñei con ela. Soñei que abría coa axuda dun zaralleiro. Dentro había moedas de ouro e tamén pedriñas de moito valer, iguais ás da hucha do Montecristo, un señor moi rico que disque anda nun libro que ten o xudío. Soñei tamén que fora a Santiago a mercar un avión de certo. Deprendín a guialo e boteime polo mundo, a cabalo das nubes. Fun a Lavacollas, Madrid, Francia, que sei eu. O avión era suave e aguantaba coma un miñato. Ás veces parecía que me ía esnafrar contra un penedo ou cair feito un palloco en calquera leira, pero non pasou nada. Malia que cando estaba no mellor, cando chegaba a América para ver a meu irmán Miguel, despertei. Na beira da cama estaba meu pai. Ouvinte lotricar e vin, díxome sorrindo. Falabas de caixa, avión, ouro. Que estabas soñando? Non sei, trangalladas. Ou é que non podo soñar por mor do loito? Meu pai volveu a sorrir, acochoume e foise. Pola mañá levei o gando a pacer ao monte aberto. Cabirei arreo na caixiña. Non a puiden aguentar do pensamento. Sentía ganas de collela na man, de acariñala. E despois de soñar, ardía co degaro de abrila. Case xurei que lle daría aunque fose cun croio para saber o seu contido. A mañá pareceume máis longa ca nunca. Non pasaba o tempo. Non me entretiñan paxaros nin asubiotes. Os meus sentidos estaban no resío. Cada toxo, cada codexo ou xesta parecíanse na matogueira onde pousara o tesouro. Por fin moscou o gando. Vinme para casa e desemulei canto puiden a miña inquedanza. Nin ben cheguei, collín unha sacha e fixen que ía tomar a auga ao prado. Fun ao resío correndo, pousei a sacha e dispúxome a visitar o refuxio. Non tardei en chegar á matogueira. Escaraballei na area ata dar coa caixiña. Alí estaba, bonita, relucinte, igual ca na víspora. O corazón latexábame forte. Alí estaba, si, coas súas vetas amarelas, o pecho de metal e aquel chouqueleo de dentro que me tiña alborizado.